25 actuacións formativas e 413 alumnos despois, o Concello de Vilagarcía clausuraba esta mañá os cursos de inclusión e capacitación digital. As actividades buscan mellorar as competencias digitais dos veciños da vila, sexa cal sexa a súa idade ou situación laboral. Os cursos arrancaron no mes de maio e hoxe chegaron ao seu fin, coa entrega de diplomas aos participantes da derradeira actividade. Está cumprindo con creces o programa de alfabetización digital, de acadar estas novas tecnoloxías a todo o mundo, independentemente de súa edade, de súa situación laboral, de todo. Durante os últimos días, os alumnos aprenderon a sacar partida a internet a hora de buscar emprego, botando man das novas ferramentas. Meternos pois, portais de emprego a maiores, algunhas páxinas específicas de redes sociais, ¿no? Dentro de Facebook, que moita xente utiliza como ocio, veron nos cursos que se podían utilizar para máis cousas, para buscar de emprego. E os resultados seica foron moi proveitosos para os participantes. Me sirvió para todo prácticamente. O sea que me ayudó muchísimo y aparte el profesor fue estupendo. Bueno, estando aquí haciendo los cursos, en una de las aplicaciones móviles que hicimos, pues me llamaron de una entrevista. Lo que pasa es que, claro, por disponibilidad geográfica no pude, pero bueno, tienes más opciones, ¿sabes? Outros, fora xa do mercado laboral, atoparon nestas iniciativas unha vía de acceso ao mundo das novas tecnoloxías. Pois os móviles, por exemplo, non sabía moita cousa, agora manejo algo mellor para todo. Para ordenador igual. Ai, moi ben, agora manéjome de maravilla, sí. E espero aprender máis porque isto ten que evolucionar, porque senón na casa non se fai nada. O Concello agarda que pro ano que ven se repita o éxito de participación desta edición.